Benvidos á primeira senda cultural deste 2020. Hoxe no primeiro venres do ano chegámonos ata o Iglú da Praza de España de Pontevedra para falar da programación de Nadal, así como das exposicións que seguen disponibles esta fin de semana. Así como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Antes de falar da programación de Nadal, falamos dunha exposición que está disponible no Castelo de Soutomaior e que mostra a versión máis intimista de María Viñals. Un soño chamado Soutomaior amosa a versión máis intimista de María Viñals e do seu marido Enrique Lluria. A mostra está dividida en 4 ámbitos sobre a vida cultural, a familiar, o Sanatorio Lluria e as circunstancias da perda do castelo. A exposición, comisariada polo historiador Diego Piai, presenta paneis explicativos para situar as persoas visitantes no contexto da época. Un período no que pasaron polo castelo políticos, intelectuais e científicos protagonistas da historia do século XX. A mostra estará disponible no Castelo de Soutomaior ata o 29 de febreiro. Horario de martes a venres de 10 a 7 e sábados, domingos e festivos ata 6. En Vilagarcía podedes visitar esta fin de semana a mostra Saudarte. Esta mostra artística, promovida pola Fundación Galega contra o Narcotráfico, busca que a mocidade empregue o seu tempo de lecer en actividades saudables e creativas, afastándose así do mundo das drogas. No proxecto implícanos este ano estudantes dos 6 centros que imparten a ESO en Vilagarcía, como son, por exemplo, o Colexio San Francisco, o Colexio Sagrada Familia ou o IES Bouzabrei. A exposición podedela visitar no Auditorio Vilagarcián ata 11 de xaneiro. Pasamos agora á capital da provincia, porque no museo podedes visitar ata 2 de febreiro a mostra Galaicos, un pobo entre dous mundos. Galaicos, un pobo entre dous mundos, busca dar a coñecer o patrimonio arqueolóxico e cultural de Galicia, pero máis concretamente da provincia de Pontevedra. Esta mostra, promovida pola Deputación, achega a historia da nosa comunidade entre dúas épocas, o crepúsculo da Idade de Bronce e o século VI. Ademais, esta mostra funciona tamén como un nexo de unión entre o Atlántico e o Mediterráneo. E todo grazas a estes obxectos arqueolóxicos orixinais e emblemáticos. Esta exposición divídese en 5 ámbitos cronolóxicos e conta con máis de 60 pezas. Ademais, nela ofrece información sobre algúns xacementos da nosa provincia. Galaicos, un pobo entre dous mundos, estará disponible no 6º edificio do museo ata 2 de febreiro. E no museo estará disponible tamén esta fin de semana a exposición Inventio Mundi. Na mostra Inventio Mundi, Galicia nas vías extraoceánicas séculos XV e XVII, faise un percorrido pola Galicia navegante. Con esta exposición, producida polo Consello da Cultura Galega, conmemoras ademais o 5º centenario da saída da expedición Magallanes-Elcano e completaría a primeira circunnavegación do planeta. Inventio Mundi poderá visitarse ata o 14 de xaneiro no edificio Sarmiento do Museo de Pontevedra. Sen movernos da capital da provincia, trasladámonos agora ata o Pazo da Cultura. Ali hai disponible unha mostra interactiva sobre a historia da cidade do Lérez, o segredo da Ponte do Burgo. Esta mostra foi posta en marcha polo Concello de Pontevedra para celebrar os 850 anos da concesión do foro á capital da provincia. Esta exposición é interactiva e conta cun videoxogo e cunha unidade didáctica sobre a historia da cidade. Os que se acheguen ata o Pazo da Cultura poderán descargar unha aplicación para interactuar cos contidos e realizar ademais un xogo de construción. O protagonista do xogo é un personaxe inspirado no Lolo Rabachol. A mostra estará disponible no Pazo da Cultura ata 2 de febreiro.
Esta é a última fin de semana na que poderedes visitar na capital da provincia a mostra de Roberto Taboada, Pontevedra entre os anos 1880 e 1920. Esta mostra está composta por un compendio de fondo fotográfico, grabados e reportaxes e artigos de prensa sobre Pontevedra e os seus costumes. A exposición de Roberto Taboada está patrocinada pola Concellería de Promoción Económica e Turismo e foi froito dun minucioso traballo de investigación e compilación. Estas fotografías amosan 4 décadas de costumismo que definen o paso do século XIX ao XX na nosa cidade. A mostra permanecerá aberta ao público na Casa da Luz ata o 7 de xaneiro. A exposición que ven agora é perfecta para que os máis pequenos descubran a arte. A mostra está disponible no Café Moderno Fundación de Pontevedra e titúlase Conde de Arte. Quedan xa moi poucos días para desfrutar da exposición Conde de Arte, unha ollada infantil á colección de arte a Fundación máis contemporánea. Esta mostra é unha montaxe deseñada e concibida para nenos e nenas dende un punto de vista pedagóxico para chegar a arte aos máis pequenos. Aquí os rapaces poderán coñecer os conceptos e temas presentes ao longo da historia da arte dun xeito lúdico e a través dunha selección de obras contemporáneas da colección de arte a Fundación. Conde de Arte poderase visitar ata o vindeiro 11 de xaneiro, de luns a venres en horario de 5:30 a 8:30 e os sábados tamén de 11 a 2. E pechamos a senda cultural co evento grande desta fin de semana, a visita dos Reis Magos. Os Reis Magos visitarán este domingo todas as cidades da provincia. As súas majestades estarán, por exemplo, en Pontevedra ás 6 da tarde para achegarse aos máis pequenos. Media hora máis tarde, os reis trasladaránse ata Vilagarcía. Ali irán acompañados dos personaxes de Disney, Mickey Mouse, Minnie Mouse, Daisy, Pluto e Donald. As 7 estarán tamén na cabalgata de Reis de Vilagarcía de Arousa. Pero este non é o único evento destinado aos máis pequenos. Recordamos tamén que esta fin de semana hai unha ampla programación de Nadal en toda a provincia. Dende o Ponte Nadal e o Mundo Nadal en Pontevedra ata Fex Turrón no recinto feiral de Arousa. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero ata entón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.